Ben, damos inicio á sesión plenaria ordinaria, comenzando polo pacto resolutivo punto primeiro, que aprobación se procede aos ordenadores das actas da seguinte sesión. En primeiro lugar, a sesión ordinaria do 21 de xullo de 2017. Sí. Votos a favor desta acta. Votos a favor da acta. Votos en contra. Abstencións. Pasamos á parte de control, coa dación de conta das resolucións da alcaldía de Infame. Perdón, si a seguinte acta que é do 4 de 8 de 2017, disculpe. Alguna obxección sobre a acta? Votos a favor desta acta? Votos en contra? Abstencións? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao... Pero o único facer unha solución. Sí. Non é sesión ordinaria, é extraordinaria. Hai un error na convocatoria. Do pleno? No, aquí. Na Aquí convocatoria do pleno, sí. Lo que se refire a acta, non? Que é extraordinaria. Vale, claro. Se corrixe xa está. Pensei que me decía que está... No, só non. Vale. Pasamos a parte de control. Dación de conta da resolución da alcaldía número 397 a 496. O punto número 3 do orden do día, mocións por razón de urxencia. En canto, nós tamén, antes de nada comenzamos nós, agora vou dar un paso a seguir. Temos en primeiro lugar que chegou despois da convocatoria do pleno. Está por aí, non sei. Sí, está aquí. O que chega todos os anos, non? Da Consellería para elegir os días festivos do ano. Entonces, vou dar primeiro explicar a urxencia, que chegou, e xa se entende cando, aí expoño do cando chegou e por que a urxencia. Si, estas son as copias a cada unha. O día 12 do 9 de 17, despois de ter saído a convocatoria do pleno ordinario do mes de setembro, chegou ao registro do asociado con número 2898 o escrito da Consellería de Economía, Emprego e Industria solicitando que polo pleno corporativo se designen os festivos locais para o vindeiro ano 2018, establecendo como data máxima para facer o día 15 de 10. Por este motivo, considera-se urxente tratar este asunto no presente pleno e sométese a notificación da corporación a dita urxencia. Votos a favor da urxencia. Votos en contra, abstencións. Ben. A moción é que podía, o que pretendemos acordar, o anterior xa deixamos a justificación da urxencia, é fixar os días festivos locais. Está aberta a proposta, pero entre estes tres, non? Sempre viñamos estes últimos anos, collíamos San Marcos e estamos collendo o Venres de San Roque. Nós consideramos que o Venres, que este ano, que é o 10 de agosto, que é de San Lourenzo, que hai unha romería popular, que se pretende impulsar por parte da poboación e por parte tamén dentro do emprego dentro da corporación e tamén, sobre todo o equipo de goberno si o quere poñer en valor. Proponemos ese día, pois, como unha proposta fixa. Logo as outras dúas, tiñamos o 25, hai que valoralas, non? O 25, o San Marcos, por que San Marcos é un festivo de outra localidade? Pois era unha feira comarcal e hai un centro educativo e se acuden á feira tradicional, pois temos que valorar se collemos esa ou collemos o Venres de San Roque. Eu paso de palabra, as intervencións. Non sei se de pronto. Falamos sin falar, non?
Chegou o día 12. Falábamos do mércoles, conservar o mércoles de San Marcos, porque é tradición de toda a vida, e irá se facendo. E, bueno, nós optábamos por seguir facendo de San Roque, pero, bueno, porque penso que acerca máis xente, incluso a xente xoven, polo tema porque coincide a festa de San Roquiño, e vai nos afectar máis. A San Lourenzo, ao fin e ao cabo, a romería sigue levando o mismo a xente, e que sea un verres non creo que axude a levar máis xente, é o domingo festivo, porque acude tamén xente de outras poblacións, entonces, bueno, pensamos que sería San Roquiño máis, que podía ser máis viable, non? Ben. Señor Torres? Parece-nos ben esta proposta, sí. Pasa que hai tres, temos que escoller dous. O 25 de abril de San Marcos e o día de San Lourenzo é o que máis nos parece de acordo. Eu, en canto ao día de San Lourenzo, quería comentar que foi unha petición continua durante este ano por parte da xente e incluso o día da romería, pois nos decían que porque non poñíamos festivo ese día, que facía que máis xente, que a xente nos ame que traballa por eso, poñémoslo aquí sobre a mesa. Non podo dizer a cousa. Incluso xente que pertence tamén ao lugar da quita de San Roquiño, e creo que todos somos o concello, coñecemos ambas festas, e unha ten a relevancia que ten é o vernos de San Roquiño de seguir que pois non é laborable, non? E o día da romería para ir a... Quero dicir que non podes poñer cal é máis importante, pero se queremos poñer que esa romería teña máis afluencia, participe xente, que ni siquiera moita xente do propio concello coñece o lugar, que deberamos preguntarnos todos que temos que facer para que iso cambie. Eu optaría este ano por poñer o 10 de agosto e o 25 de San Marcos, porque como ben decimos todos os que estamos aquí, pues, é unha tradición, unha feira comarcal, que todo o mundo acude ese día tamén dos concellos limítrofes, non solamente de Bolsán. Proponemos entón esos dos días, e votamos o 10 de agosto e o 25 de abril. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? A segunda moción de urxencia, a justificación, saben que estes días está en todos os medios, escritos e non escritos, as manifestacións da familia Franco, da Fundación Francisco Franco, a non cumprimento por parte da familia das visitas ás Torres de Meirás. Entón, nós vemos que o Concello de Lousame ten que pronunciarse en canto a isto claramente, e por iso o traemos a este pleno. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Abstencións? Vou a dar lectura a exposición de motivos. Perdón. Sí. As Torres de Meirás, tamén coñecidas como Pazo de Meirás, pasaron a mans do ditador Francisco Franco en 1938, que as aceptou en plena guerra civil como, entre comillas, o que iso significa regalo, e para convertelas na súa residencia de verano. Contradicindo a propaganda electoral de época, a historiografía contemporánea ten atopado documentos que ponen de manifesto que a cesión de recursos e propiedades non foi o resultado da acción voluntaria da cidadanía da Coruña e da súa provincia, senón da presión de falanxistas e autoridades franquistas no contexto social daquela época. Como resultado da forma xurídica de negocio privado entre particulares co que se materializou a adquisición por parte de Francisco Franco, na actualidade a propiedade permanece no patrimonio dos seus herdeiros.
Sen embargo, debido ao valor histórico e cultural das Torres de Meirás, ao seu elevado carácter simbólico, ao incumprimento da normativa de acceso aos BIC, bens de interés cultural, as circunstancias que fixeron posible a súa adquisición a título privado polo xefe de Estado de Malicalura, que durou 40 escuros anos, así como a declarada intencionalidade de converter as visitas públicas do Pazo nunha homenaxe á figura do ditador, fan necesario formular a incorporación das Torres de Meirás ao patrimonio público, sempre, como é lóxico, respetando a legalidade vigente. Unha incorporación que podría materializarse máis sinceramente, en primeiro lugar, se os titulares da propiedade fixesen algo tan simple como asumir os estándares actuais aplicados ás doazóns de bens a calquera autoridade pública, que inmediatamente serían incorporadas a súa morte ao patrimonio público. Ante esta situación, que como eso non se produce, será preciso centrar a cuestión no estudo das formas xurídicas coas que materializar esta operación de recuperación do patrimonio público. Estas son as razóns que explican a iniciativa que o Partido Popular de Lousame presenta a súa consideración e apoio, se así se considera a consideración do pleno dos distintos grupos representados na Corporación Municipal, concretada no seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia a que realice un estudio xurídico en colaboración coas universidades galegas que analice a posibilidade de mecanismos que, respetando a legalidade vigente, permitan incorporar ao patrimonio público a propiedade das Torres de Meirás, tamén coñecidas como Pazo de Meirás, actualmente en mans de herdeiros legais do ditador Francisco Franco, e sen que a dita incorporación no patrimonio público implique un novo custo para o pobo galego, que xa o asumiu no ano 38. Trasladarlle a Fundación Francisco Franco a máis enérxica condena por as súas declaracións de apoloxía do franquismo manifestadas a través dun comunicado e por medio do seu portavoz. Intervencións? Intervencións? Sempre claro os custos da apoloxía que era un pouco máis especificado para poder lernos de todos os xeitos. Votos a favor entón de tomar este acordo. Algo de máis ilusión. Fixo unha fotocopia cada un, non me daba prolongamento para iso. A moción trata sobre un modelo salarial de pacto de rendas para España. Eu, antes, foi para aprobar, non? A urxencia. Si, justificación de urxencia. Justificación de urxencia que debido ao... Según nos están dicindo as autoridades deste país, que estamos nunha recuperación xa, que xa pasou, e que nos consideramos que os traballadores que se consideramos, perdón, que non te escoitei. Consideramos que os traballadores que non chegou esta recuperación que se nos está vendendo, entón, bueno, pues, queríamos instar cos motivos que presenta a moción a que o Goberno de España. Pero por que urxencia neste pleno non pleno? Por que pleno como moción de urxencia? Porque outro día... Hai algunha data? Sí, non, é que hai unha data en concreto que o partido considerou oportuna, que presentaba onte, pero como onte non a podía meter, porque non iba a entrar neste pleno, pois tiña que meter unha moción de urxencia, entón, pois, o traemos ahora. Ben, pode facer política, que eu sinceramente... Non estou facendo política, estou... Non, eu non dixen para nada eso. Que... Está dicindo vostede, eu non me preguntei ainda, digolle agora. Que a mí non me queda claro de que é o que expón esta moción. Si pode clarecer un poquinho máis. Podo lerla? No, pero si vostede como decir a urxencia, porque ahora hai unha data en que se isto non se aproba hoxe... Non, vamos a ver, é que... Vamos a ver. Hai un momento en que se vai aprobar alguna... Hai un momento porque nós hasta o mes de noviembre non temos pleno, simplemente. Sí. Donde podemos meter a moción. E antes se vai tomar unha decisión neste senso, se van a aprobar uns orzamentos. Hombre, vamos a ver, antes estás facendo unha serie de actuacións, hai unha serie de negociacións co sindicato do goberno, polo tema salarial, entón, bueno, pues consideramos que temos que... Ben, votos a favor da urxencia, tal.
desigualdade salarial disparouse, mesmo nos anos recentes de recuperación da actividade e descenso da taxa de paro. En concreto, os salarios do 40% da población con menores soldos disminuíron, especialmente entre os traballadores cun contrato temporal. Os descensos afectaron de modo principal os máis novos. Os salarios dos traballadores de entre 25 e 34 anos de idade caeron un 5,5% en términos reais. Esta evolución salarial derivou nun importante aumento do fenómeno dos traballadores pobres. A porcentaxe de traballadores en risco de pobreza definido como a proporción de traballadores cunha renda inferior ao 60% da mediana de ingresos. Pasou do 10,8% en 2012 ao 13,1% en 2015, cociente únicamente superada por Grecia e Rumanía. Este modelo consolidouse de modo que os novos entrantes no mercado de traballo están a facer un desconto nos seus salarios de un 25% con respecto aos traballadores. Con respecto ao resto dos traballadores. Brecha que se aumentou nos últimos anos. O actual modelo salarial en España está a impedir que o progreso económico e social esténdase á maioría dos españoles. Ademais, dos nefastos efectos sociais que ejerce, tamén dentro do punto de vista estrictamente económico, o modelo actual ten cada vez menos sentido. Pon en risco a recuperación económica na medida que imposibilita a normalización do consumo dos fogares, que ainda se atopa por debaixo do nivel previo á crise. É un feito constatado que o mantemento de niveis de consumo aceptables no noso país sobre o pano de fondo de baixos salarios está a realizarse a contra dunha disminución da taxa de aforro das familias, que é un modo insustentable da vida. É, por tanto, un objetivo prioritario para o Partido Socialista romper a dinámica instalada en España de baixos salarios, precarización e aparición de traballadores pobres, e dar paso a un novo modelo de salarios decentes no noso país, baseados nunha repartición máis xusta da productividade. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista de Concelleiro Usame presenta para a súa consideración e aceptación por Pleno Municipal a seguinte moción. Estando o Goberno de España 1. Favorecer incrementos salariais anuais nos acordos entre patronal e sindicatos para lograr que en 2021 os salarios recuperen o peso que tiñan na repartición da renda nacional no período previo á crise. Especificamente propor un incremento salarial entre o 2 e o 3% en 2018 e entre o 2,5 e o 3,5 nos anos sucesivos, 19, 20 e 21. Acordar cos sindicatos un incremento gradual do SMI ata alcanzar os 1.000 euros mensuales en 2020. Derrogar a reforma laboral co fin de poder recuperar o poder de negociación dos traballadores. Reforzar o principio de causalidade como única justificación dos contratos temporais, xunto co reforzo de inspección de traballo para que devanditos contratos sexan realmente unha ferramenta transitoria e excepcional. Equiparar a subida salarial dos empregados públicos para 2018 co aumento da inflación, incorporando complementos adicionais que permitan ir recuperando o poder adquisitivo perdido, así como generalizar a implantación da xornada de 35 horas semanais no sector público, sen disminución das retribucións económicas. Pon en marcha un plan de choque para os mozos con medidas específicas, como a promoción do contrato de sustitución e do contrato en prácticas, así como unha nova regulación das prácticas non laborais. Tomar medidas concretas contra a brecha salarial de xénero, como a aprobación dunha lei de igualdade laboral, que, entre outras cousas, estableza a obrigatoriedade de que os salarios de todos os empregados, así como a súa modalidade de contrato, sexan de coñecimiento público. E 8. Tomar medidas para eliminar os fenómenos de precarización dos falsos autónomos e todas as novas formas de superexplotación laboral. Ben, en canto a esta moción, hai moitos puntos nos que, dá para un estudo profundo que poderíamos estar falando desto unha hora longa, porque hai moitas máis causalidades que isto. Podemos quedarnos na superficie e no que todos estamos de acordo porque todo vemos. Vamos a comenzar porque unha crise grande na que se tomaron decisións por parte de todos e por algúns presidentes conxelar os salarios dos funcionarios, creo que o mesmo partido que representa a moción, e estamos agora nun momento en se fixo unha reforma laboral que dou os seus froitos. Nese punto, se vostedes retiran ese punto de derrogar a reforma laboral co fin de poder recuperar o poder de negociación dos traballadores, se podería aprobar, pero eu creo que a reforma laboral dou froitos, do cal haberá que poder millorala, ampliala, reformala, pero non derrogala, porque en todos os xentes nadie pode dicir hoxe en día que esa reforma non permiteu avanzar no emprego, porque a recuperación nunca é suficiente e
e habería que facer unha reestruturación profunda do sistema productivo español. Por eso digo que entraríamos noutra dinámica, porque non teñen emprego os xóvenes, porque hai unha moitísima xente con unha formación elevada e non hai cabida para ela nas nosas empresas. De eso, porque temos unha productividade sempre baixa, as nosas empresas que tenen pouca productividade. En Europa son moito máis dinámicos, no centro de Europa e nos países avanzados son moito máis dinámicos, necesitan xente formada, valoran moitísimo xente formada, remuneran a esa xente e valoran o seu traballo. A reforma é política, social, empresarial, é algo que hai que facer unha reflexión profunda e que corresponde a expertos, pero teríamos para un debate que a mí me gustaría por lo menos asistir algún día a un e que se empezasen a dar pasos nese sentido. Si estamos de acordo en que se debe incrementar os salarios, porque están precarizados en moitos casos, e de alcanzar os títulos que poñen, me parece que acabo de ler, 2.000 euros en 2020, non? Salario mínimo. Sí, 1.000 euros en 2020. Non, 1.000 euros en 2020. Pero non en derogar. Se facemos a transacción de que eliminamos ese punto, nos votamos a favor a moción. Si non é así, pois non la podemos votar, porque non estamos de acordo con ese punto. Entón, se por un punto prefiro que non lle apoyen e deixarnos fora desta moción, pois, se ten que obedecer a recetar a que lle diga o seu partido, pois... Hai unha cousa clara, non se trata de que diga o partido, que deixe de decir, o que se trata é que a reforma laboral ao seu grupo parece que foi productiva, que creou emprego, e a nos parece que é un emprego que está en contra dos traballadores, porque salarialmente perdeuse traballo, e aparte, onde antes había un emprego, hai 4, entón parece que son empregos precarios. Está clarísimo. Entón, bueno, nos decimos de que ese punto non lo vamos a retirar. En canto ao que acaba de decir, de que o noso grupo lle parece non, se vostedes segue as tertulias económicas que hai continuamente en moitos sitios que son interesantes, tanto nos medios escritos como na radio, sectores da economía deste país poden reflexar que sí foi favorable para a creación de emprego. A crise non a pode negar ninguén agora, a negaron moitas veces nun principio, durante moitísimo tempo, os mesmos que agora se poñen a decir estas cousas. Que tipo de emprego? Entonces, sí, estamos dicindo, déxeme acabar, por favor, déxeme acabar. Non había emprego, o sea, sigue habendo unhas cifras de paro moi elevadas, pero os que había eran escandalosamente elevadas, non? Entón, si contribueu a que eso se fose solucionando e fosen aparecendo máis postos de traballo, e agora hai que empezar a moverse según vayamos saindo dese pozo no que nos atopamos, según se vaya, que todavía queda moito por facer, e con cuestións que eu penso que ao mellor unha moción si podría traerse con cousas que están pasando ahora mesmo no territorio español graves, que poden incidir negativamente sobre o emprego, sobre as comunidades como a nosa, en moitas cousas máis e graves. Esperemos que eso non suceda, confío plenamente en que non, e que non teñamos dentro do próximo pleno de ter que estar falando aquí de outra cousa e non ter consensuado mellor algún tipo de emoción nese sentido, de pronunciarnos todos, xa sabe ao que me refiro. Esas cousas sí que inciden en que se precarece todavía máis. Entón, se saímos da crise e avanzamos, se poderá traballar, e eu creo que se están xa traballando sobre programas para o emprego juvenil, e que todavía serán todas insuficientes, porque temos moitísima xente que busca emprego cualificado e non obtén, non hai sitio para elo, non está valorado, está mal pagado, e están enxeñeiros e xente con titulacións superiores facendo traballos de técnicos, e se consideran, porque con eles si se fala, falamos moitas veces, se consideran pouco valorados, pois, o mellor, entre non os políticos, entre toda a sociedade española. Hai que cambiar esa mentalidade e valorar a xente formada, porque nos costou moito esforzo, tanto como o país, como as familias individualmente que tiveron que aportar para esa formación. Nos estamos de acordo en mellorar na non precarización, en salir da precarización dos salarios, en mellorar a calidade dos postos de traballo, en seguir creando sobre postos de traballo, en que a productividade das empresas revirda tamén, sobre todo, en investigación, en innovación, que aí onde van a ter cabido os novos postos de xente cualificada,
dos nosos xóvenes, e creemos que a reforma foi útil. Non o creemos porque está demostrado, non? Habrá que mellorala porque seguramente habrá que volver a... Seguramente non, seguro que hai que volver a incidir sobre ela en algúns aspectos, pero non derogala, porque demostrou ser útil. Entón, nos demais puntos nós estamos de acordo. Nese punto non, e como vostede non accede a retiralo, pois non podemos votar a favor. Votos a favor da moción. Perdón, perdón, intervención. Parecenos que debemos de estar en contra desa lei. Estamos a favor de derogar, estamos apoiando a moción que está presentando o Grupo Socialista de Lousame, que está presentando o señor Parlamento. E agora, hai moito que traballar sobre a lei, hai moito que fazer, pero sí deberíamos de estar todos a favor desta moción que está presentando. Sí. Estamos todos a favor no esencial, excepto no que se ponga en propósito para que non se poda votar. Votos a favor desta moción? Abstencións? E a partir de que temos abstención é por el punto quinto, por derogar a lei da reforma laboral. Alguna moción de urxencia máis? Non. Logo se pregunta. Por los decretos que do que vi, hai un que nos chamou a atención, que me gustaría que me aclararan as cousas. Vamos a ver, é por a actuación do xefe de brigada de incendios que hai, aparece aquí, aparece o especificado o tema de salarios, e, bueno, a mí chama a atención e gustaríame se nos podía explicar, vamos a ver. As aportacións da Xunta de Galicia teñen entendido que para todos os concellos teñen o mesmo importe. Ben, entonces, por que por exemplo, neste caso, aquí, porque por contratación xefe brigada, ¿no? Entonces, voume referir a isto en concreto. Por que, entón, un jefe de brigada no Concello de Lousame cobra salario 1.151, cuota de seguridade social 377, total 1.528. En Rois, o salario parte de 1.365 e en outros anda nos 1.500. E en AME 600 euros máis. Bueno, entonces, a miña pregunta vai por aí. Debido a que esa diferencia de salarios cando cada concello recibe a mesma aportación. E a pregunta é se a través do presidente deste pleno. É evidente. Que eu sepa, é evidente. É quen firma o... No, porque a mellor habría que preguntarlle aos concellos en que foi a maior aportación. Eu digo que o Concello de Lousame, a vez, a maioría dos anos, todavía ten que aportar a parte da subvención se non se consiguen as hectáreas que están no convenio aportalas e moitas cousas máis que suben durante o ano. E é a aportación municipal, pero é contradictorio que vostede pregunte, porque cando veñan os orzamentos, ou a liquidación, e vostede vai a un capítulo, o capítulo de persoal, e sempre que fai comentarios no sentido contrario. Entón, a aportación, sí, no último pleno. E entón, o que lle digo é que depende das aportacións que pagan cada concello para esa brigada. Estamos falando, vamos a ver. Estou facendo, hai unha subvención para a brigada de incendios de X euros. E hai un convenio que colle o convenio do trator e o convenio da brigada.
Entonces, con esa aportación e a aportación municipal se contratan a brigada. Non hai, ainda que eu creo que debese haber, unha homologación que estivese regulado, que houvese un salario homologado entre todos os concellos, iso outra cosa, pero que non me compete a mí. E as diferencias, sí, porque cada concello decide poñer a aportación que considera aos seus traballadores, según o seu convenio, non sei como facemos nós, pero non sei como fan os demais. Non estou nin nas súas contabilidades, nin nos seus convenios. Realmente é curioso, non? É curioso que hai xente que se presentou que renunciou porque perdía cartos con relación a outros lados. Non falo de unha persona, falo de máis de unha persona do Concello de Lousame. Entón, bueno, chama a atención eso. E despois que incluso que presentan a documentación e se lle cobran as compulsas, cando nos outros concellos non se lle cobran, por exemplo. Entón, bueno, parece-me tamén unha cousa que non... fora de orden, vale. As ordenanzas están a disposición. Sí, pero... A ver, non establezcamos diálogo, lle vou a contestar o que me acaba de presentar, vale? E as ordenanzas son públicas e vostede coñece, non sei que se escandaliza en cantos compulsos. Sí, non. Con respecto, en de caso que modificala, que está aprobada fai moito tempo, vale? En canto a renuncias, pois mire, tivemos reunión e vamos volver a ter, se non pasou, sí, creo que xa pasou a data que eu non pude asistir, que foi todos que pertencemos a este distrito, os alcaldes, e todos poñemos de manifesto, de feito, hai concellos que externalizaron esa contratación. É dicir, que adjudicaron a unha empresa que era encargada de contratar. Por que razón? Porque hai todos os anos renuncias en todos os concellos. En todos. Eu falo de Lousame... Non, eu falo, non, usted falou de varios. E en canto a persoa que renunciou e que, aparte... Persoas. Eu deixo, a ver, señor Paratela, por favor, eu deixe falar sin interrumpir, deixe-me falar. Falo plural, eu estou falando en singular. Pero eu quero falar en singular porque vou falar dunha persoa que falou comigo este sábado. E que vou referir textualmente o que me dixo. Que estaba super arrepentido, a pesar de ganar máis salario, de non haber optado a estar nesta cuadrilla. E díxome máis, que xa lle trasladei, que a cuadrilla deste ano, de aquí, chapou por ela, por como estaba traballando. Vale. E hai persoas que están nesta cuadrilla que xa estiveron máis veces. E hai xente de Lousame nesta cuadrilla. Non unha persona, máis de unha. E xa houve tamén máis. Pero usted coñece, que non dixo, por exemplo, nada en ese momento. Vale. E isto sucedeu sempre, desde que se formaron as cuadrillas que contratamos de outros concellos, sempre sucedeu o mesmo. Todos creíamos que debera haber un salario estipulado igual en todos os sitios, pero non é así. E é diferente en todos. E se non, pregunte vostede, por exemplo, en Ames, solamente eses, en Ames. Aquí, os que dixo son pequenas diferencias, pero vaya, por exemplo, Ames, grandes diferencias, pero non de formal para Ames. Digo, se Ames ten recursos propios, que os ten, para poder, como pode ter Noia, como pode ter un concello máis grande e pode facer, senón nós temos que renunciar a cuadrilla. 400 euros parece pouca diferencia. E pode haber 600. Falo de igual 600. A mí parece moito, pero falo de igual 600. Pero non sei que me quere preguntar con respecto a Lousame, porque ainda non o entendí. Se é comentar unha situación, pois facemos un comentario menos rogo. Que rogo me fai vostede a min como... Non, eu quero que me explique por que hai esas diferencias cando desde a Xunta a financiación é igual para todos os concellos. Se vostede me pregunta que sería se a financiación que ven da Xunta non se destinamos íntegramente á brigada de incendios, eu lle resposto, sí. Esa sería a pregunta, se vostede, bueno, creo eu, se vostede me pregunta por que ese concello lle dá tanto, porque aquel concello, vai ali e pregúntelle, vai a Rosa e pregúntelle, a subvención é a mesma, eles poñen de fondos propios a diferente que eles consideran poñer, e Lousame, e Lousame, pois, vostede coñece tamén, bueno, supoño que coñece a economía deste concello, e, ainda que para o ano ou anos vindeiros poda incrementar un pouco, nunca vai a poder ser ese incremento a eses niveis.
Que pasa? Que se garantizan ao mellor os concellos que teñan recursos, pois a non ter, este ano non tivemos ninguna baixa dende que se iniciou, pero que non teñamos, sí, foi na primeira semana. Pero ano pasado a finais, cando se... E por que foi ano pasado? Por outra razón, eu vou explicar. A ver, por favor. Fai moito tempo, foi ao principio, xa, se cubreu enseguida, fai ao principio. Pero non foi a primeira semana. Foi enseguida, no primeiro mes de contrato que nos contratamos en xulio. E non a principios, despois do 15. Ao principio da contratación, este ano tivemos constantemente a mesma cuadrilla, salvo no principio da contratación. É máis, lle decía que en anos anteriores, como as datas de contratación, as diferencias de datas de contratación entre os distintos concellos foron moi grandes, este ano nos pediron nesa reunión que, por favor, todos contratásemos no mes de xullo. Hubo algún concello que contratou a finais de agosto. Entón, algunha persoa que estaba nunha cuadrilla deixa aí e se vai para outra, non por máis salario, sino porque incrementa o tempo de contratación. E produce trastornos terribles, porque o mellor non pode ser sustituído. Porque se hai unha lista de xente que se presenta, chegamos ao final que nos sucede e non tes a ninguén, máis terías que iniciar un período de selección novo ou saltarte a norma, ou quedarte cunha cuadrilla incompleta durante 8 ou 10 días. E esas cousas sucederon. A mí me pode dicir, a pregunta é, toda a financiación, sí, é máis, normalmente non nos chega o que nos dá a financiación autonómica e temos que aportar pequenas, non unha gran cantidad, pero temos que aportar. Esa é a contestación que eu podo dar. As demais, pois mire, terán que preguntar a eses concellos como van ese incremento. Gostaria de facer un rogo que, vamos a ver, levo observando desde fai un ano e pico moitos erros nos decretos de corrección de erros, a parte de correccións, eu sei que o personal que pode estar hasta rindo de traballo, pero bueno, penso en os decretos e ven un erro, outro erro. Aquí estou vendo o decreto xa me perdo, o número de decreto non me parece isto. Hai o 417, o 422, hai corrección de erros, pero isto xa é unha cousa repetitiva, aparte de que tamén nos convocaron para a comisión que tivemos onte, hubo que corrixilo porque viña o domingo. Bueno, pois eu gustaríame que... E explico dos decretos, vale? Anteriormente, este tema xa é recurrente tamén, que xa foi noutra ocasión xa saíu no pleno, volvo a comentar. Ahora os decretos se pasan aos efectos. Entón, non se pode modificar, unha vez que o pasa, se firma, non se pode modificar nada. E tan pronto se corrixe, queda aquí reflexado, se dá conta a todos vostedes de o erro que se corrixe. Cando eso non era así, que non foi tanto tempo, se había un erro que nunca... Se sabe que son erratas que son facilmente subsanables, que ao mellor en vez de poner en Seguridade Social 510, puxeron 501, que son cousas que suceden cando se escribe moito durante toda a mañá, se correxía no mesmo papel e non chegaba máis que o que estaba correxido, o outro desaparecía. Entón, por que vostede ahora ve a corrección do... Entre todos estes decretos, os erros, eu creo que non son tantos erros, e son erros menores. E aparecelle por eso, e aparte vostede coñece todos os erros que cometeron todos os traballadores en algún pequeno lapsus de menor. E é por eso, sabe? Porque se manda, se non pregunte a secretaria, se non é así. Se manda un decreto, se pasa a secretaria, o revisa, o firma a alcaldesa e logo a firma ela. E se despois aparece algunha errata, hai que volver a poñer, non se pode eliminar o decreto, que a mellor que o tempo pois farán outra, corrixirán o programa, pero a aplicación de momento que hai que facer é redactar o erro e se lle pasan os decretos para que vostedes podan. Eu creo que a finalidade de que teñan aí o erro é para que vayan ao decreto que tiña o erro e saiban cal é finalmente a redacción correcta. E a outra pregunta era, entrar aí un erro nunha convocatoria que foi un día, bueno, vale, que se lle traslade. Non, máis de unha, porque a compañera non lle mandan, non sei que, non sei... E cal é o robo? Que tiña menos errores os traballadores, non? Non sei se é culpa dos traballadores ou é culpa da alcaldesa que lle puxa a tecla. Do equipo de goberno, non sei. A alcaldesa que lle puxa a tecla. Non sei, igual. Con mando. Podemos ir? Por suposto.
O humor non é malo. Vamos a ver. Con respecto ao tan traído elevado Sanfins, vamos a ver, parece ser que a depuradora emite uns olores un pouquinho desagradables, por chamarlo así de unha maneira un pouquinho suave, non? Entón, gustaríame que Habrá que saber... revisar. Vale. O vallado do río vaise facer ou Sí. seguimos con cintas poñendo para que non cae a xente? Ao mesmo tempo, o parque infantil habíase falado de cerralo e sigue sin cerrar. Sin embargo, hai outros parques infantiles con menos peligro que si aparecen cerrados. Iso tamén xa se lle fixo un robo fai tempo e porque se estamos ponendo Sanfins. Está claro. Ben, Que contesto logo tamén o do balado. sí, pero pido que me conteste porque... Agora xa. No, é que, bueno... O balado, mire, pois lle contesto. Sí, O balado caso estaba feito en madeira e a parte que non está en contacto ca terra non tivo ningún problema, pero o que era a sucesión ao suelo, pudreu. Entón, o que se fixo foi encargar unha estrutura metálica e se cambiou unha parte e quedou por cambiar toda a outra. E agora mesmo tiveron que acometer outros traballos urgentes e están moitos que se lle ouviera como se les iba a lle dixen onde estiveron, en todos, e se me omitín algún que se me pasou. E tan pronto acabe, a semana que vem van a estar, a seguinte, uns van a ir a unha urxencia tamén que hai a dúas na parroquia de Tállara e outros irán a acabar de colocar esa valla en Sanfins despois de rematar a que están colocando aquí en Curido. Agora estaban colocando un tubo, reparando tamén... Eu dixelle que me contestara porque no pleno anterior quedaron alguma pregunta no aire, entonces... Pero contesta. Sí. Vamos a ver, en Arsellas eu creo que tiñamos que facer algo por parte da corporación porque, vamos a ver, sigues ocupando o espacio público por parte de unha empresa que todos é sabido, sigue habendo provocacións cara aos veciños por parte desa xente e entón, bueno, pues, eu penso que ou por parte do Concello que había que tomar alguna medida, digo eu. En Lesende sigues utilizando a carretera como aparcadeiro de máquinas, remolques e demais historias, entón, bueno, penso que non é por incordiar máis o debido, pero penso que as carreteras son para andar os coches e poder estacionar circunstancialmente, pero non maquinaria agrícola nin outras cousas, non? Entón, vamos a ver si podemos tamén ir solventando eses temas. En Vilacova iba a facer unha pista da concentración parcelaria. Non? Facela non, porque está feita. Está feita? Está acabada? No. Cando se fixo? Cando se fixo concentración parcelaria, abreuse esa pista. Pois Vostede supone que se querrá decir abrir cunetas, modificar incluso o trazado nunha zona e despois tratar cos veciños que no que estamos agora o que eles piden que eu creo que é contraproducente. Estamos neso, señor Parlamento. A parte de librar o camiño que está ocupado tamén por chatarra e... Eu preguntaba porque vi algo por aí. Vostede sabe, si quere falamos ao final sabe a configuración dese camiño, sabe que ten unha parte cunha pendente considerable, sabe que ten outra parte chan, e os técnicos que foron velo consideran que tocar ese firme é un erro considerable porque ahora mesmo está consolidado e se na parte pendente en que se alele se lle bota na cara ou zahorra e ainda que sea compactada na primeira enchenda, como decimos vulgarmente, que chegue, aparece toda na carretera xeral. Entonces vamos a mirar cal é a mellor maneira e consolidala cas persoas que reclaman ese camiño.
O parque infantil tamén necesita un arranxo. Sí, pero sabe que pasa? E de vez en cando non Primeiro, tardar de ano en limpiarlo. señor Paradela, eso é o de limpar a pele, pero voulle comentar. O terreo que ocupa ese parque, na próxima Comisión de Seguimento e Control falamos del e por que non se meteu ese parque. Por que non se pudo meter? Porque era un dos que se iba a meter o ano pasado. Foi por ano, Vamos a ver. Onte veu a Comisión Informativa, falou vostedes sobre o transporte, Sí. pero non falou de algo que non se fixo. E foi de que quedaron 3 persoas no paro. Non se subrogaron os acompañantes. Sí, Vale. siguiente. Entón, eu quería saber se usted tiña constancia deso e por que eso non se defendeu, de que esa xente que estaba traballando, porque alguna leva máis de 10 anos, e unha en concreto e as outras dúas andan sobre 10 anos. No convenio de transporte firmado, cando se fixo eso, contemplábase a subrogación. Sí. Vale, entonces, ahora mismo contratándose para esos 3 huecos, contratándose outras personas que eran de estar na calle. Me gustaría saber por que nós, desde o Concello, non defendemos esos puestos de traballo. Vostede cree que ao fin e ao cabo, vostede por que afirma eso? o afirmo porque estuve falando cas interesadas. Pero por que vostede afirma que o Concello non se interesou por Home, eso? porque eu non teño constancia. Vostede onte nunha comisión informativa non nos informou para nada deso. E se ese é o problema... A ver, Home, señor Paradela. vamos a ver, entonces eu non traería aquí se usted non era informado. Sí, pero eu comento ese tema. Eu dixen outro día que existí unha reunión na que saleu tamén ese tema, das subrogacións, e é un tema, por suposto que nós queremos que as traballadoras se lle dixe que o mellor era que as contratase, pero é un tema entre empresario e traballador, no que... Sí, señor Paradela, é que hai algún tema que eu non quero explicitar máis aquí, pero tan pronto lle pido que ao acabar o pleno se quede vostede un segundo, porque non é un tema que ataña a corporación, porque é un tema de empresas, que é privado, e que se quere eu lle comento, no convenio, eu creo que ainda que non tiveran que collelo por lei, creo que a sensibilidade para esa xente que estaba traballando, eu así o expresei, que podría ser, pero outra cousa é o dereito do traballador, a subrogación contemplábase. Vostede sabe como están esas persoas contratadas? Falamos das persoas contratadas. Que non ten outra lei, por favor. Parte que vostede sí, pero diga vostede. Exprese vostede. Pero que vamos a ver, eu estou facendo unha pregunta, usted non me contesta. Eu lle contestei que eu defendí a contratación desas traballadoras, que é unha relación que o Concello non pode máis que defender que quere que contraten as súas veciñas. Iso que manifestou, pero non pode obrigar a unha empresa algo que non lle obriga a lei. E se lle obriga a lei, pois serán os tribunais os que dilucidan. Pero a empresa neste momento di que ela non ten a obriga de collera por unhas razóns que expuxo e que eu non quero ahora exponer aquí porque pertence a un ámbito privado desas persoas e desas empresas, de ambas, que están todas en xogo. Vale, e creo que vostede tamén o coñece. Se vostede que quere, eu non vou a ir aí, vai a vostede, eu simplemente vou a decir a parte que me compete. Eu sí, nesa reunión, e a Consellería tamén se interesou, o director xeral e o subdirector, en presencia da empresa e dos técnicos, éramos varios, o sea que non eran solamente políticos, sino que estaban técnicos, 2 técnicos, expresou esa preocupación que lle transmitira a conselleira, que estaba preocupada porque non se contratara, porque se enterou esas persoas. A empresa esgrimiu os seus argumentos, dixo que os contrastara con técnicos e que cada un pode utilizar as vías legais que considere. Eu podo defender, podo ir á consellería a decirlo, a conselleira pode apoiarme, pero a empresa é unha empresa e toma as súas decisións. E se están mal tomadas, terá que volver a dar marcha atrás e correxir. Pero se non, En Lugo, polo de pronto, a mellor acaban máis perxudicados que unha.
en Lugo pro deporte alguna empresa sacaran yo a Sí. concesión. Claro, por suposto que é así. Entonces, Sí. non vexo eu porque uns... Está claro. Señor Pradera, vostede ten empresa. Estou dicindo clarísimo. Se hai un traballador contratado, como estaban os choferes que están que están pasou os señor sabe perfectamente o señor Paradela, seguro que o sabe, pasa que o señor Paradela está facendo a súa estrategia, o sabe perfectamente. Había os choferes na outra empresa, foron subrogados, pero as condicións parece ser que eran diferentes. Eu aí non quero entrar, non debo entrar. Sí que lle podo explicar, eu somente lle digo que esta alcaldesa nunha reunión en varios